Este país tan chico pero grande de corazón, de hombres y mujeres que trabajan con tesón. Niños y jóvenes, con todo su fervor, estudian con ganas por un futuro mejor. Hay una voz que cruza mi país, es nuestra voz que refleja su sentir, lo que siente mi país oriental. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Teñan vostedes moi bons días en este día 5 de novembro, con ceos nublados, 18 grados de temperatura, ascendendo hasta 23, humidade 57% e sin posibilidades de choiva. Non vaya a ser que nos pase como a outra vez. A ver se non erramos o pronóstico meteorolóxico hoxe. Parece ser que non, que vai estar moi bo día. Outro día dixemos que non iba a chover e cando salimos de aquí era un verdadeiro diluvio. Bueno, vamos a empezar. Co entusiasmo e a boa disposición de unha nena, a poetisa uruguaya Ita Vitale, a última referente da xeneración do 45, cumpriu estes días 100 anos no medio dunha chea de admiradores que rompiron o hall de Cinemateca Uruguaya, donde despertou olladas de admiración e unha dúcia de aplausos en homenaxe a esta muller, a persoa, a pluma virtuosa, a dulzura desta poetisa, que foi Premio Cervantes, chamado o Premio Nobel das Letras Españolas. Non estuvo alleo a este recordo a prensa galega no centenario de Ita Vitale. Ita Vitale estivo casada co escritor e crítico literario Ángel Rama, fillo de Carolina Facal e de Manuel Rama, ambos os dous emigrantes galegos, de quen tivo tamén dous fillos, Amparo e Claudio Rama Vitale. Rendemos pois hoxe homenaxe dende sempre en Galicia a esta muller lúcida dende a súa vellez ben levados os anos. Lendo un anaquiño de un artigo publicado no El Progreso de Lugo e firmado polo periodista e premio Antena de Ouro 2020 Alberto Barciela, é que, dado o seu interés xeral do contido, lemos tal e como foi escrito, en idioma castelán. Unha parte do texto di así: Corta la vida o larga,
todo lo que vivimos se reduce a un gris residuo en la memoria. De los antiguos viajes quedan las enigmáticas monedas que pretenden valores falsos. De la memoria solo sube un vago polvo y un perfume. ¿Acaso sea la poesía? Y tú lo preguntas, Ida Vitale, tras 100 años al albur de los días inspirados, de la creación elevada, de la música reconsiderada en palabras exactas. Tú, uruguaya universal, mujer cósmica, inteligencia sutil, delicadeza. Tú que eres voz, canto y musa reconvertida en bardo. Tú que nos has invitado a que nos quedemos junto al pájaro humilde que tiene nido entre la bugambilla y de cerca vigila. Más allá sé que empieza lo sórdido, la codicia, el estrago. Tú, previsora, prudente, culta, supiste orientarnos en este desvarío, inspirarnos a labrar con nuestras propias mentes la tabla de salvación antes del ocaso. Vida, ética, verbo, sabiduría, melodía reparadora. Y eso es lo que nos regalas en tus poemas esenciales. En ti están el amor, esa luz que se comparte para ser testigos de lo que se espera, de la gracia. La palabra, que denuncia el vértigo de la soledad, del exilio, que se convierte en refugio y en rumbo cierto, esperanzado al fin. La libertad, para construirse en el fuero interno, en la introspección, la palabra rumiante en nuestro interior, que solo se silencia ante la música. Las imágenes, que abocetan pinturas y tienden puentes en cada brochazo sutil de la imaginación. Una hoja, un libro, la inspiración, las ideas, la caligrafía, las frases, los trazos de esperanza, la reflexión, la razón y los sentimientos propios extendidos a los demás, el entendimiento de la otredad eficaz, la traducción del mensaje encriptado en las gotas de lluvia. Todo eso nos regalas en cada uno de tus versos, instantes eternos. La poesía, dices, es la intimidad que coincide con la intimidad de otros. Y en ella bailamos, para deleite de lo tangible y conjuración ante lo incomprensible. Ofrecemos la danza tribal por el júbilo de poder ser, de poder estar y por poder compartir. Realmente estupendo este comentario de este periodista galego. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexegueiros a froita verde roubou. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do pouco e do paspallón. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carboreón. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no povo medre, un meniño, un bello e un cantar. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpores dos homes esfamiados. Sementarei,
sementarei, loguinho de clarear, en tanto no podo medre, un beniño, un bello e un cantor. Sementar, sementarei, loguinho de clarear, en tanto no podo medre, un beniño, un bello e un cantor. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Ana e queridos amigos, o día 18 e 25 deste mes na Sala do Patronato da Cultura Galega estrearase unha obra de teatro, verdad, Ana? Así é, o 18 estaremos ali presentando unha obra de Xavier Prado, o Lameiro, que se chama Todo ten goberno, outros textos tamén do mesmo autor, preparado todo polo grupo de teatro. Eu quero salientar un pouquiño que o traballo colectivo deste grupo que faise cargo de todos os aspectos, iluminación, audio, vestiario, bueno, todo. Pero falando de teatro, pechouse o pasado martes en Carballo a 32 edicións do FIOT, siglas do Festival Internacional Outono de Teatro, reconocido como o mellor proxecto natural cultural de Galicia. É considerado tamén este ano pola crítica como o mellor dos 32 anos que pasaron, que cousa bonita. Despedíronse coa comedia dos errores, unha peza teatral dirixida nada menos que por Andrés Lima. Andrés Lima foi Premio Nacional de Teatro no ano 2019 e irmán da actriz Lola Dueñas, recordada entre outros por todos nós con aquela película de Amenámar, ¿no? Filmada en Galicia sobre a vida do tetrapléxico Ramón San Pedro mar adentro. Estupendo papel de Bardén e máis de Lola Dueñas. Bueno, vamos a ir hasta Carballo, vamos hasta lá, desde aquí, desde Montevideo, cando son as 9:14 minutos, en Galicia a 1:15 da tarde. Ali está Santi Pazos, responsable da crítica deste festival para o xornal La Voz de Galicia. Bos días dende Montevideo, Santes, gracias por atendernos. Bueno, vamos a ver, parece que non temos aínda algún problemiña técnico, pero sí, dicíalle que este festival faise todos os anos en Carballo. Está tendo unhas verdadeiras dimensións enormes entre o público experto, levando ademais actores de primeira calidade. Vamos a ver se podemos en algunha maneira volver a conectar con este crítico da Voz de Galicia, que foi un cargado de levar a cabo toda a crítica das obras de teatro que se presentaron en este 32 edicións do FIOT, do chamado Festival Internacional de Outono, que se levou a cabo, como lle dicía, en Carballo. E faláballe deste director, Andrés Lima,
porque é irmán de Lola Dueñas, esa famosa actriz española que había traballado en unha película Mar Adentro, estupendo papel de Bardén, e tamén unha película que foi rodada en xuño, no alá no Porto do Son. Íbamos a ir hasta Carballo a ver se temos a posibilidade, Ana, cando este fagan unha seña, eu digo os operadores. Bueno, mentras tanto, vamos a dicir que bueno, que aquí vaise presentar os días 18 e 25 deste mes tamén unha obra de teatro no Patronato da Cultura Galega co Grupo de Teatro Popular da nosa institución. Eso vai ser o día 18 e 25, 2 días separados, sempre a 7 da tarde, de 7 a 9 da tarde no Patronato da Cultura Galega. Vamos a intentar, bueno, dicimoslle, adiantamoslle, mentre non podemos conseguir falar con Pazos, que foi nomeada en este FIOT, en este Festival de Teatro, foi nomeada Xograresca especial, unha moi querida amiga nosa, Ana Romaní, que en fora, no ano 2010, homenaxada co Día das Letras, co Día da Poesía Galega. Bueno, alá en Carballo está Santi Pazos. Vamos a ver se podemos ahora sí falar con él. Moi bons días desde Montevideo, Santi. Bueno, aquí xa é boa tarde, Toni, encantado de falar contigo. Como está o tempo en Bergantín? Escoitasme ben ou? Moi ben. Pois chove, como dimos da TVG, a cachón todo o rato. Está o Anllóns desbordado aquí no San Martiño, xa. O sea que leva unha semana que non para. Pero bueno, benvida sea a auga, que riqueza. Exactamente. Santi, explícanos un pouquiño os uruguayos e argentinos que vivimos aquí ou alá, como nace FIOT e ata onde pretende chegar ese estupendo festival teatral? Bueno, o FIOT, eu penso que ti sabes máis ou menos de onde nace dun grupo de teatro que se creou no ano 87 ca cobertura de Asociación Cultural Lumieira, con Pepe Salvadores, que eu penso que o coñeces, o José Antonio Viña Varela, o fillo de Gervasio, que montaron un grupo de teatro e fixeron unha obra que tuvo moitísimo éxito, que se chamaba Non lle busques tres pernas ao alcalde. Seguiron traballando, fixeron 2 obras ou 3 máis, incluso os chamaron para facer gira por aí por España, pero non fixeron porque, claro, todos os actores eran estudiantes naquela época, e uns marchaban para un lado, outros para outro, igual que fixen eu. E fixeches ti que tamén marchaches para aí, eu marchei tamén para Madrid, e outros, pois bueno, ao final xuntáronse xa no ano 92 un grupo deles, como unha especie de asociación cultural, e fixeron unha primeira primavera de teatro, despois do éxito deste grupo que se chamaba Ártabro, que é unha palabra moi galega, como ben coñeces. A partir de aí fixeron unha primavera e empezaron no outono o ano seguinte, e aí empezou o FIOT. Pouco a pouco foise profesionalizando, nun principio hasta o 2000, penso que 2001, que se fai o Pazo da Cultura de Carballo, sempre se fixo no Cine Rega, e supongo que ti, igual que eu, pois iríamos a ler aí, ver moitas películas que facían durante toda a semana, que ofrecía o local gratuitamente para que se fixera este evento, que era como unha especie de asociación, porque os que participaran naquel grupo Ártabro eran os que vendían as entradas, controlaban os asientos, o sea, era un traballo de equipo e de colaboración cultural dunha asociación, non? Claro. Hasta que xa, cando se abre o Pazo da Cultura, empeza a ser profesional. Eso leva a que o FIOT, hoxe en día, pues, ha considerado un dos mellores festivais de teatro de todo o país, non?
Santi, este ano abriuse con un acto emotivo, ¿no? Que foi ese fermoso homenaxe de recordo a Carlos Osestal, sobre todo por ese baño de fermosura verbal que lle puxo a ese apagar o candil o noso querido amigo Cándido Pazó. Que repercusión tuvo en Galicia? Bueno, penso que por ahora hai que deixarlle tempo a obra de teatro. Fixos unha exposición que está bastante, recoñece ben o traballo do Sestal. Cándido Pazó xa é o tercer personaxe que lle fai unha obra de teatro, porque fixo a Pondal, con Fillos do Sol, creo que se titulaba. É un home que ten unha psicología teatral moi avanzada, entón sempre que retrata a alguén retrátao cos pros e os contras. O Sestal deixao aí no camiño pois entre a reivindicación do que foi, como todo o que aportou a tradición popular galega, non? Desde as historias e desde a propia cultura musical, etc. Pero tamén lle pon os contras, pois eso, pois de que Fraga lle puxo unha medalla o mérito civil, etc. O sea, que Cándido é un home que non se esconde, conta o que hai. Fixo o mismo con Pardo Bazán, con esta obra As Cigarreiras, que tamén se estreou aquí en Carballo, non? Eu penso que recuperar personaxes así é moi importante. Tampouco por facer as xeografías de deificar personaxes, non? De que, porque, a ver, todos somos moi santos hasta que de vez en cando a peana cae, non? Entonces, penso que Cándido, como bo home de teatro, sabe separar, non? O que é o aplauso da realidade. A obra, penso que estuvo moi ben, está moi ben traballada, deixa moi ben, moi bo lugar ao Sestal, e ademais era necesaria, porque penso que foi un personaxe moi aplaudido. Santi, sí. Un pensa que ao mesmo tempo moi denigrado, non? Claro. Un pensa, Santi, que... Ai. A ver, un pensa, Santi, que hai gastos detrás de todo eso. Como colabora tanto o Concello como a Xunta, como a mesma Diputación? Faise cargo de algo de eso? Sí. No, a ver, o FIOD funciona gracias a unha labor, sobre todo de Alberto Soeiro, que é o presidente da Asociación Telón a Parte, que conseguiu financiación xa hai moitos anos, tanto da Xunta como da Diputación como do Concello, para que isto funcione dun modo aceptable, porque, a ver, facer un festival deste nivel en Carballo ten uns custes, como podes comprender, tremendos. Estamos falando en torno aos 150.000 euros, que non é unha broma. Penso que a Xunta dá 56, o Concello dá sobre 40 ou 40 tantos, e a Diputación dá outros tantos, o sea que, pero claro, traer as grandes compañías, hai moita xente que se queixa de que non se faga máis teatro galego, tal. Bueno, o Festival de Teatro Galego é o de Ribadavia, non é o FIOT. O FIOT é un festival internacional que este ano, desgraciadamente, non veo ninguna obra de fora, pero temos traído obras de Argentina, de outros países, de Portugal, de tal. Penso que a sorte que temos é que nos traen obras que os que non podemos viaxar para ir a ver o que se estrea en Madrid ou en Barcelona ou en Buenos Aires ou en Montevideo, podémoslo ver aquí, non? Por eso é un festival que ten a importancia que ten, quero dicir que non é para obras caseiras, é un festival de unha altura, dun nivel cultural, dun nivel de compañías pois moi elevado, non? Oye, Santi, pode chegar o FIOT, pode chegar a codearse, por exemplo, co Festival de Teatro Clásico de Mérida algún día?
Nunca porque non ten a capacidade económica para crear produto. O sea, o Fiat intenta, por exemplo, a luz do candil, ou apaga o candil, o de o Sestal, ou algunha outra obra, intentan producir directamente. Pero producir teatro directamente é moi difícil. Mérida ou Almagro fan festivais que teñen capacidade económica para crear produto. En Carballo ainda non temos esa capacidade, non a vamos a ter nunca, porque entón teríamos que dedicar todo o presuposto de cultura do Concello, máis todo o que de a Xunta, máis a Diputación, para poder crear produto. Porque isto son cosas de moitos meses. Tens que ter xente traballando, os actores durante meses ensayando. Iso ten un custe que nos non podemos permitirnos. Podemos permitirnos nunha pequena nivel que o están facendo ben. Quero dicir, por exemplo, o apaga o candil, ou cando se fixo de Pondal, ou algunha obra que se vai facendo que o propio Fiat patrocina ou produce, pero desde logo para producir máis obras, a maior parte das obras que se fan en Mérida ou en Almagro son producidas polo propio festival, desde que teñen unha subvención estatal a un nivel que nós non chegamos. Quer dizer, estamos a anos luz casi, non? Por aí estuveron actores conocidos como Javier Cámara, eso pode darlle vida tamén ao festival, non? Sí, no, o festival ten un éxito tremendo. Aparte que xa somos tan conocidos que hai compañías, grandes compañías do teatro en España que chaman para ofrecer saber e incluso veñen en condicións incluso un poquinho menos exixentes que farían por ir a outro lado. Javier Cámara está grabando por aquí unha serie para televisión con algúns actores e tal. Entón aproveitou para vir a ver Amigos, que era o día que se facía a obra esta na que estaba Ariadna Gil e outras actrices moi conocidas e tal, non? Que bueno, falan do problema de Bosnia, non? Unha obra interesantísima na que se pon de manifesto na oscuridade na que vivimos normalmente informativamente, non? Que non nos enteramos de nada hasta que non vai un periodista e o conta. Ali morriu, por certo, un periodista español que se chamaba Jordi Pujol, que mira, vaya relación, pero non tiña nada que ver con Jordi Pujol ou outro. E a obra todo, digamos, que a línea do festival sempre, cada ano, ten un tema, digamos, temático, non? Más ou menos dentro do que poden, porque o non facer as obras tamén depende un pouco do que se produce en outros lados. Pero este ano falase da intransigencia, de aceptar as diferencias nas que vivimos no mundo, non? Loitar contra as homofobias, contra o racismo, contra o acoso escolar, contra... Entonces, Javier Cámara ven porque, bueno, está facendo aquí outra tal, pero estuvo Javi Gutiérrez, por exemplo, que é un actor bastante conocido, ou Bermejo, ou Ariadna Gil, que é conocidísima, a verga, non? Un Óscar con aquela película de Fernando Trueba, non? El año de las luces, creo que se titulaba. Cada vez temos máis importancia, temos unha proxección máis hacia adiante, que facelo cada vez máis profesional, non? Pois o Fiat está cambiando, partiu dunha asociación cultural tan importante para Carballo como foi Lumieira, que ahora está un pouco diluída, pero que tuvo unha importancia na historia da cultura de Carballo, pois eu penso que importantísima. De feito, de non ser deles, pois moitas das cosas que se fan agora non se farían. O Fiat ven un pouco de aí, non? Moitas outras actividades
o Concello está facendo agora, non? A nivel cultural. Santi Pazos, crítico de teatro, gracias Santi polo teu tempo, e se vas pola Rúa Coruña, dalle un abrazo a Brañas, que debe estar aí sentado vendo caer as follas de outono. Moitísimas gracias, bueno, querido xa sabes que o regionalismo de Brañas traduciuse por fin ao galego hai unha edición, o sea que cando veñas por Carballo ou senón, pois, se ven alguén, eu consigo un exemplar para que se poida ler, pois sabes que ele escribe non castelán, pero fixos unha traducción ao galego que ademais está editada pola Diputación provincial, o sea que tal. E aparte, Toni, quero che dicir unha cosa, que eu cando era neno, non me levas moitos anos, levasme poucos, igual 8 ou 10. Acórdome de como eras, porque eu vendía periódicos con 10 anos polo pobo naquel momento, acórdome perfectamente de verte subir hacia o Chorís, non? Que era por onde vivías, elegante, sempre moi ben traseado, de feito teño unha imaxe en túa subindo pola rúa Gran Vía para arriba, eu indo vendendo os periódicos, ti ibas así moi elegante como sempre, non? O sea que agradecidísimo a ti porque me chames para colaborar, e sabes que estou aquí sempre que queiras. Un abrazo grande e gracias polas flores. Moi ben, unha aperta. Para ti vamos a pasar este tema de Xocaloma, que se chama Foliada do Ann Jones. Que che parece? Pois parece moi ben. A mí Xocaloma, a ver, queres que sea sincero ou fago de crítico? Eu nunca fun de Xocaloma, porque Xocaloma sempre estaban ali na igrexa. Eu son bastante ateo. Entón, nunca lle estuve moito aprecio. A ver, aprecio as cousas que fixeron, teñolle, además cantan ben. A ver, Loli Platas é un portento, non? Que teño vai negar. Teñolle admiración. Pero sempre lle estuve, eu estaba na outra zona. Eu xa nesa época militaba no Partido Socialista Popular de Tierno Galván, a iglesia iba pouco. Entonces, pois, eles como ensayaban ali, tiña esa contradicción que non ten nada que ver ca valía que teñen, porque teñen moita valía, penso que para a cultura galega, para o folclore galego, foron moi importantes, e aparte Loli Platas canta como un anxo, o sea que pareceme perfecto que a poñas. Indo pra feira de Ann Jones, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Ann Jones, todo ele mal camiño. Que está netado demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, túa nai é miña sogra. Túa nai é miña sogra. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Viva Langueirón e Tallo, de Ann Jones eso esto. Viva Langueirón e Tallo, de Ann Jones eso esto. Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. San Pedro de Corcoesto. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme.
váleme, valerosa Virxe do Carme, váleme, valerosa, váleme, váleme, valerosa Virxe do Carme. Indo pra feira de Anllóns, todo eleva al camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo eleva al camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa Virxe do Carme, váleme, valerosa, váleme, váleme, valerosa Virxe do Carme, váleme, valerosa, váleme, váleme, valerosa Virxe do Carme, váleme, valerosa, váleme, váleme, valerosa Virxe do Carme, indo pra feira de Anllóns, todo é mesmo camiño, váleme, valerosa, váleme, váleme, valerosa Virxe do Carme. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hay un dito que dice que nunca é tarde para enmendarse, verdad? Sí. Pois vamos a comentar con vostedes un artigo que nos envía Xosé María Monterroso de Besa, que anda precisamente xa por terras de Artigas, por a súa segunda patria. O home que atravesa o mar. Xa anda por aquí, todos sí. os braus. Exactamente. Bueno, pois el tamén... mándanos este artículo que di: o Estado recoñece e repara a Castelao. Sí, antes de ler este artigo que nos manda Monterroso, queremos decir tamén que esta semana, o día 10 de novembro, estará participando justamente ali en Tacuarembó das 12ª jornadas de Geohistoria Regional. Ese día vai presentar unha charla chamada Antropotoponimia luso-galaica en el departamento de Tacuarembó. Así que andará por ali por Tacuarembó bueno, pues participando. xa saben os tacuarenses que vayan a velo, E agora bueno, sí, esta nova que nos, vamos a ver. Miguel Anxo Seixas, presidente da Fundación Castelao, foi o encargado de recoller das mans do presidente do Goberno de España, Pedro Sánchez, a declaración de reparación e recoñecemento persoal para o político e escritor galego Castelao. Castelao foi un dos 18 persoeiros recoñecidos este luns no día de recordo e homenaxe a todas as vítimas do golpe militar, a guerra e a ditadura, celebrado no Auditorio Nacional de Música de Madrid. Unha xornada na que se homenaxeou e recoñeceu a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, de quen se destacou a súa labor de ensaísta, novelista, dramaturgo, debuxante, médico e político e o estar considerado como un dos pais do nacionalismo e da narrativa en galego. Os condutores do acto, os xornalistas Aimar Bretos e Lourdes Maldonado, destacaron a Castelao como impulsor do Consello de Galicia en Buenos Aires e formar parte do goberno republicano no exilio, e concluíron que a súa obra foi declarada ben de intereses cultural e inmaterial, concluíuse. A Lei de Memoria Democrática estableceu o 31 de outubro como o Día de Recordo e Homenaxe a todas as vítimas do golpe de Estado de 1936, a guerra posterior e a ditadura franquista, ao ser a data na que en 1978 se aprobou a Constitución e na que en 2007
se aprobou a Lei de Memoria Histórica. Ademais de Castelao, foron homenaxeados tamén o gran narrador en catalán Salvador Espriu e Gabriel Aresti, un dos escritores en éuscaro máis importantes, e a escritora e intelectual María Teresa León Goiri. Entre outros, a súa obra, a súa vida, por fin alcanza o recoñecemento da sociedade española, dixo Teresa Alberti, sobrinha de María Teresa de León e de Rafael Alberti, que agradeceu o recoñecemento en nome dos 18 homenaxeados. Temos un país capaz de dibuixar unha imaxe máis clara e completa do noso pasado. Despois de moito tempo, prevalece a verdade, a xusticia e o deber da memoria, asegurou. Pouco despois, o presidente Pedro Sánchez aludiu ao recoñecido verso de Celso Emilio Ferreiro para advertir que a longa noite de Pedra vai tocando a súa fin e adiantou que o goberno seguirá retirando símbolos contrarios á democracia e distincións e honras incompatibles cos valores democráticos, así como resignificando lugares que fan apoloxía ou defensa da ditadura, apoiando e colaborando nas exhumacións de milleiros de represaliados e nacionalizando as persoas exiliadas. O presidente do goberno español aclarou que recoñecementos como o de Castelao pretenden que el e outros persoeiros deixen de habitar recunchos ocultos da historia de España. Que ninguén se atreva a dicir que non paga a pena escarbar na terra para rescatar a memoria esquecida que xace baixo os nosos pés, dixo, tras destacar as biografías que impresionan das persoas recoñecidas no acto e que foron, como tantas anónimas, condenadas por un relato injusto. Ademais, Pedro Sánchez aproveitou para defender a Lei da Memoria Democrática porque é unha lei e é unha cuestión de Estado que non concirne unha ideoloxía particular. É incomprensible que alguén non o asuma como propio, insistiu, tras advertir da suma ignorancia que supón dicir que a lei é sectaria ou vingativa. E anunciou que o Executivo dedicará máis esforzos á divulgación da nosa historia para que os nosos fillos e netos coñezan o pasado de España. Bueno, seguimos cas novas de Galicia porque acabou a peregrinación da Santa da Sorei. Queda de forma permanente nun museo de Uruguai. Sí, así xa o anunciamos aquí na audición o pasado domingo, cando invitamos a todos a concurrir este acto, no que o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, xunto co ministro de Educación e Cultura de Uruguai, Pablo da Silveira, visitaron o Museo Zorrilla de Montevideo, onde se justamente presentou a Santa de Azorei. E xa pode verse ali a escultura da Santa que pertenceu á Casa de Galicia de Montevideo e que foi adquirida este ano polo goberno galego. Deste xeito culmina con éxito un proceso de moitos meses de traballo entre a Xunta de Galicia e o goberno uruguaio. Claro. Ademais, tal e como se explicou no acto, no que tamén estivo o embaixador de España no Uruguai, Santiago Jiménez, o acordo posibilita que por primeira vez a figura do escultor Azorei estea exposta ao público de maneira permanente. Así que xa todos poden visitar a Santa de Azorei no Museo Zorrilla. O sea que é de Galicia, pero está donde estuvo sempre, aquí no Uruguai. Ali permanecerá. Aí está. A Xunta de Galicia relanza a candidatura da Ribeira Sacra na UNESCO, Ana. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou o investimento realizado para a conservación e posta en valor de 44 bens da Ribeira Sacra nas provincias de Lugo e Ourense, como unha mostra do compromiso da Xunta para impulsar a candidatura a Patrimonio Mundial da UNESCO e coa conservación do patrimonio cultural de Galicia. O mandatario galego lembrou que co obxectivo de relanzar esta candidatura, a próxima semana o Mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil acollerá un importante congreso internacional que reunirá no corazón da Ribeira Sacra a expertos de todo o mundo. Trátase dunha cita aberta ao público que se celebrará do 6 ao 8 de novembro e poderase seguir tanto de forma presencial como telemática. Ai, que cousa máis bonita, muller, máis fermosa. Unha nova moda no camiño Fisterra-Muxía. Recoller gatiños da rúa, cando vas polo camiño, coller os gatiños durante o percorrido e deixalos nun albergue de Fisterra. Pois mira, a recoller os gatiños está moi ben. Non sei se estarán moi contentos os do albergue de Fisterra porque os deixan ali. As prácticas dos turistas
a súa Bueno, pero chegada. algún se encariñará con eles, muller, sempre hai, Non sei como Porque está a se cousa. teño 2 días un gatiño na man, despois non o vou deixar non. Sí, pero se son moitos e se todos os días bueno, claro, deixan sí. gatos ali, non sei. As prácticas dos turistas á súa chegada a Santiago son cada vez máis rocambolescas, dende picnics na Praza do Obradoiro ata tendas de campaña montadas na Quintana para Eso está mal, eso gusta ben. para pasar a noite dormindo a intemperie, pasando por todo tipo de celebracións escandalosas que xeran un balbordo fronte á catedral difícil de soportar. Isto, moitos viciños de Santiago queixanse de que últimamente hai moito desto, verdad? É unha falta como de respectar de respeto á historia, patrimonio, non? o patrimonio. Sen embargo, aqueles que deciden ir máis aló de Santiago de Compostela, realizando o cada vez máis coñecido camiño de Fisterra-Muxía, peregrinando cara ao que os antigos consideraban a fin do mundo, semella que aínda teñen unhas prácticas máis raras. A última moda, coller gatiños pequenos polo camiño e levalos ata o seu punto final de peregrinación en Fisterra para deixalos na protectora ou no albergue municipal. Sí. Así que non sei. A ver esta última, as que tiñan que estar, Sí. un novo tema de Tanxugueiras. O último tema deste grupo de pandereteiras tanxugueiras veñen de estrear o seu novo tema As que tiñan que estar, no que colaboran co artista Juancho Marqués. O tema supón un dos últimos lanzamentos de Tanxugueiras deste ano 2023, chegando xusto antes do seu concerto de fin de xira o 16 de decembro no Coliseo da Coruña, bautizado como o Derradeiro Diluvio. Esta data terá unha relevancia especial, posto que conseguirán o fito histórico de ser as primeiras artistas en galego que consigan encher o maior recinto fechado de concertos do noroeste da península. Venderon máis de 5.000 entradas en só 24 horas. Que che Increíble. parece? Bueno, pues vamos a escoitar este tema. Escoitaremos agora para que o coñezan este novo tema, As que tiñan que estar. Si estaban las que tenían que estar Y las miradas bailaban sobre las olas del mar. O meu carona ali estaban esas que tiñan que estar. E as miradas bailaban sobre as ondas del mar. Vivo sobre unha pedra sentada, estou deixando a vida pasar, inda sinto a brisa na cara. Vivo sobre una piedra sentada, estoy dejando la vida pasar, ahora siento la brisa en la cara. Solo quise ser la plataforma, dar cobijo al que venga después. Lágrima que brotó de mis ojos, no verá que en la lluvia se fue. Hasta el árbol que un día plante, tardará mucho tiempo en crecer, pero a ti te dejará una sombra donde yo nunca me tumbaré. Cintos pretos que recollían as pedras que me ferían o camiñar. Cintos pretos sendo terra, eu a piques de naufragar. Donde yo nunca me tumbaré. Donde yo nunca me tumbaré. Bueno, a verdad que hai gustos para todos, pero a mí non me chisca, A mí non me chisca esta canción. Non é o habitual dos últimos. Gustaronme sempre moito as Tanxugueiras, pero esta mestura, cosa moderna desde logo, pero a min non me vai. Ana, fálame algo da colectividade. Sí, bueno, temos que salientar o que foi a presentación, esta homenaxe da revista Alfar no seu centenario, a revista Alfar, que foi un dos proxectos culturais
máis relevantes da primeira metade do século XX no ámbito iberoamericano. Celebrouse esta homenaxe o martes 31 de outubro na Biblioteca Nacional. Ti sabes que esta revista publicouse durante máis de 30 anos con dúas etapas, a primeira na Coruña e a segunda etapa en Montevideo. Converteuse nun proxecto de prestixio da man de Julio J. Casal, poeta e cónsul uruguayo na Coruña. Alfar contribuiu a partir da década dos 20 á divulgación de grandes escritores e artistas plásticos en ambas beiras do Atlántico. Ningunha revista española do momento deu lugar a tantos escritores argentinos e uruguaios, ademais dunha chea de outros escritores latinoamericanos. Na súa segunda época en Montevideo, a partir de 1929, recibiu os españois exiliados tras a Guerra Civil. Pois esta homenaxe tivo lugar entón o pasado martes 31 e algo moi emocionante foi que comezou toda esta homenaxe do acto, comezou con gaitas entoando o himno galego. En Monterroso estivo presente ali no acto e salientou esta presenza da música galega na Biblioteca Nacional. Nos celebramos tamén isto, claro que sí. moi bonito, verdad? É moi adecuado tamén. Bueno, espéranos unha conferencia, unha charla, non? Sí, bueno, temos agora que pasar o que son as novas do patronato, o vindeiro este xoves 9, o xoves 9, sí, o vindeiro xoves, este xoves desta semana, a 7 da tarde, temos a tan anunciada charla de Antonio Lagra, a propósito do seu libro Vidas en rojo y negro, de la Guerra Civil Española al Uruguay ballista. Estará entón no patronato, é unha importante presenza deste xornalista Antonio Lagra, que estará entón este xoves ás 7 da tarde no patronato. Están todos invitados porque vai ser algo moi interesante. Emotivo, ademais, emotivo, sí. E tamén, por suposto, temos o que son as eleccións, a Asamblea Xeral e eleccións do patronato. Que día será? A convocatoria para a Asamblea Xeral Ordinaria será o día xoves 23, primeiro chamado ás 18 horas, segundo chamado ás 18:30. Eso será a Asamblea. E posteriormente, o seguinte xoves, o día 30 de novembro, procederase a elección de 5 membros titulares e 2 membros para a Comisión Fiscal. O acto tendrá lugar, por suposto, na sede do patronato, na avenida Rondó 1421, no horario de 16 a 19 horas. 3 horas haberá para presentarse ali e votar. O plazo para a presentación de listas vence o luns 27 de novembro ás 19:30 horas. É moi importante participar desto, verdad, porque logo queremos saber, o sea, queremos brindar un apoio ás persoas que levan adiante o traballo do patronato, que non é nada fácil, nada doado. No. Así que é importante estar ali o día xoves 23 para a Asamblea e o día xoves 30 para manifestar o noso voto nas eleccións para a renovación parcial da Xunta Directiva. Bueno, vamos a escoitar a María do Ceo, Galicia, miña terra. Dei un beijo ao meu amado, un abrazo á despedida, disse adeus á miña aldeia, ai vida, e avalei para terra alheia, ai vida, oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar, oh Galiza, miña terra, quem me dera de novo voltar. Lembro Lugo e a Coruña, beijadas pela Marecia, em Pontevedra e Ourense, em ti, vida miña. Non hai día que non pense en ti, vida
campos, céu azul e mar. Oh Galiza, minha terra, quem me dera de novo voltar. Saudade da gente, hei de um dia regressar, saudosa e contente, para nunca mais emigrar. Saudosa e contente, oh Galiza, minha terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, minha terra, quem me dera de novo voltar. Oh Galiza, minha terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, minha terra, quem me dera de novo voltar. Oh Galiza, minha terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, minha terra, quem me dera de novo voltar. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, recordamos os actos culturales do noso patronato nesta semana, non? Especialmente o desta semana, si, o vindeiro xoves, este xoves ás 7 da tarde, estaremos ali todos para a charla do xornalista, do periodista Antonio Ladra. Foi todo por hoxe, amigos. Agardámoslos o vindeiro domingo aí, ao outro lado do micrófono. Que sexen felices, moi boa semana e adiós. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra. Este país tan chico pero grande de corazón, de hombres y mujeres que trabajan con tesón.